O galego é a miña lingua desde que comecei a escoitar. E aínda que non desde ese momento, tamén é a miña. É a lingua na que nos falamos, na que escribimos, na que nos amamos. A nosa lingua é parte do que somos. Parece increíble como o idioma que utilizas para expresarte pode chegar a definirte tanto, pode ser parte de ti. E algo que nos define é estar lonxe da nosa terra. Amámola, xurámolo. Pero nunca somos tan felices como cando estamos fora, lonxe. E, sen embargo, sempre levamos un cacho con nós. Celebramos a nosa lingua cada día e hoxe se cabe un chisquiño máis. Feliz día das nosas letras.